Ben, boa tarde a todos e a todas. Un saúdo especial aos traballadores e representantes de Vestas, uns traballadores que están a loitar de xeito exemplar polo seu dereito ao traballo e que, dende o meu punto de vista, sempre que se loita por un dereito propio, se loita polos dereitos de todos. Daí o sentido de solidaridade profunda que temos que manifestar dende o Grupo de Alternativa Galega de Esquerda. O señor Balseiro falaba da faciana dos traballadores e dos seus veciños. Faciana que ten problemas e preocupacións. Sí, eles teñen esa faciana, pero vostede tivo rostro. Porque hai que ter moito rostro para subir a esta tribuna en representación do Partido Popular e desentenderse da reforma laboral que vostedes aprobaron e que permiten estas situacións. Porque é o que permiten o seu marco normativo laboral. Hai que ter rostro para desentenderse da desregularización do mercado laboral que provoca o Partido Popular e que ten nesta situación os traballadores. Hai que ter rostro para darlle beneficios fiscais ás grandes multinacionais, permitir que metan os seus diñeiro en paraísos fiscais, que teñan beneficios como o caso desta empresa que supera os 6.000 millóns de euros, mentras os traballadores se van á rúa. Hai que ter rostro. Porque é tremendo presentarte diante dos traballadores como grande defensor dos seus dereitos cando é o pé que os esmola. Esa é a realidade. Hai que ter rostro. A empresa Vestas é danesa, pero vostede subiu aquí a facerse o sueco. Pero os traballadores non son tontos, e nos tampouco. Así que, por favor, non nos tome o pelo. Non nos tome o pelo. Non ten vostede responsabilidade, non ten o grupo do partido responsabilidade no fracaso dun concurso eólico que prometían milleiros de millóns de investimentos, prometían 14.000 empregos no ano 2010. Cal é o resultado hoxe? Cal é o resultado hoxe? Fume, fume que levo vento, nunca mellor dito, nun día como hoxe. Polo tanto, a situación actual en Viveiro, como se dixo, é moi grave. Non se presta a demagoxias, nin a brindis ao sol. Polo tanto, hai que facer algo. Non basta con intentos, hai que acadar compromisos en sede parlamentar. A multinacional Vestas incrementou un 14% os seus beneficios no ano 2014. Un 14%, 6.000 millóns, como lle dixen ao principio. Polo tanto, non é de recibo que despida traballadores nesta situación e é a súa reforma laboral a que permite o despedimento gratuito. Ese é o escenario no que estamos, co que se chantasea aos traballadores. Ou o tomas ou a rúa. E esa é a situación dos traballadores que están hoxe aquí. Esa é a situación. Unha situación que aboca o despido a 54 traballadores e que os somete a unha regulación temporal a 95 dos outros. Sabe vostede canta xente tivo que marchar? Cantos desos veciños aos que se referiu hoxe da comarca da Marilla a buscarse a vida a outras zonas? 10.000, dende que vostedes gobernan. 10.000 se tiveron que marchar a outros concellos da provincia de Lugo, a outras comarcas da provincia de Lugo, ou mesmo estranxeiro. Esa é a realidade. Que horizonte lles deixa vostede? Intentos, vagos intentos. Esa é a realidade. Polo tanto, asuman un compromiso firme. Só no ano 2013 lle deron máis de 300.000 euros a esta empresa. A cambio de que? Que compromisos lles exixiron para darlles os recursos de todos os galegos? Mantemento do emprego, fixación de valor tecnolóxico, investimento en I+D+I, algún compromiso acadaron antes de soltar o diñeiro, como fan sempre, como fixeron en alimentos lácteos, como fan no plan Ferrol, millóns de euros a multinacionais para que se deslocalicen e pasen a producir o estranxeiro mentras despiden a traballadores. Con eles sí que non hai piedade. Esa realidade. Se tanto coñece os veciños da Mariña, saberá que ali hai eres en Sargadelos, que pechou fábricas como Muebles Hermida, como Écar, como Finsa. Esa é a situación da comarca da Mariña. Non están para bromas, nin tampouco para teatrillos, como que escenificou hoxe aquí arriba, señor Balseiro. Esa é a realidade. Esa é a realidade. Polo tanto, suma compromisos. Comprométase cos seus veciños, esos aos que tanto se referiu. E diga que é o que vai a facer. Que vai a facer o goberno galego? Vai a actuar ou vai a ser un espectador de luxo, como a sempre, mentras a comarca da Mariña se desangra? Esa é a realidade. Polo tanto, nós non solamente terán esta oportunidade, mañá mesmo imos traer a debatir unha interpelación sobre este asunto que se sustanciará nunha moción. Aí poderán asinar o seu compromiso e non adicar máis palabras baleiras. A situación da Mariña é moi grave e o que é peor,
todo un sector tecnolóxico, un sector productivo no que Galicia podería ser punteiro, aí sí. Non son moitos os sectores onde, gracias a esa política de desmantelamento industrial que leva realizándose en Galicia durante décadas, non son moitos os sectores, pero eólico sí, aí temos moitísima potencialidade, por ubicación xeográfica, por climatoloxía, e mesmo tamén porque xa existe unha base tecnolóxica que pode ser viable e funcionar. Aposten por ela e déixense de brindes retóricos e de tomarlle o pelo á cidadanía e aos traballadores. Máis nada, moitas gracias. Gracias, señor Vázquez.